Hola, chámome Grit Hagen, de Alemania, de Kiel, na fronteira a Dinamarca. Gústame moito o galego. Eu rematei con dúas filoloxías. No tempo libre fago triatlón. Gústame moito e a xente do triatlón fala galego. Para estar máis integrada no grupo, quero saber o galego. Estou encantada. Hai unha palabra no galego que me gusta moito, que é amoriña. Temos no alemán Sehnsucht, pero significa outra cousa. A morriña inclúe a tristeza e a dor da ausencia. Gústame a entonación do galego porque é moi musical. No alemán, cando queremos ofrecer algo a alguén, decimos: "Darf es noch etwas sein?" No galego, queres alguna cosiña máis? Хорошо сказано. Ben falado. Cando hai gana de comer, temos Pan. Cal é o froito dos carballos? A ladra. Como lle chaman ao filliño da vaca? Chato. Pinto. Chato. Pinto. Chato. Pinto. Ves como sabes? Grit Hagen, unha moza alemá da fronteira con Dinamarca, dúas licenciaturas e atleta de triatlón. Un corazón namorado da lingua galega e unha cabeza que di que pros oídos alemáns a lingua galega é cantareira e cariñosa. Hoxe volve o ben falado, e volve porque vostedes quixeron que volvese. Volve para nos mirarmos nos ollos dos que nos queren ben e na ciencia dos que saben moito. O cariño e a ciencia son espellos que nunca menten. Se a vostedes lles gustan estes minutos de luz e de mel, estean connosco. Encontrarán xente como Grit Hagen que ama a lingua galega e encontrarán razóns para amaren tamén vostedes a lingua galega. Abur.